Bueno, boas tardes. Vamos empezar a sesión ordinaria do 5 de xullo. Primeiro punto da orde do día, a aprobación se procede das actas, das dúas actas da sesión anterior. Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, Matías. A favor, por unanimidade. Segundo punto da orde do día, dación de conta de decretos e resolucións de alcaldía. Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, Matías. Pois continuamos ao terceiro punto da orde do día, aprobación da modificación orzamentaria 12-2024 por transferencia de crédito. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, boa tarde a todos e aproveito tamén para saudar que hoxe por primeira vez estamos emitindo en streaming o pleno, que despois, pois está sendo grabado tamén e posteriormente subido á web. Esperemos que saia todo ben e que se nos escoite ben e que saiamos todos guapos. A modificación de crédito que traemos hoxe aquí consta de varias partidas. A primeira é a liquidación da obra de recuperación da Praza do Regueiro por un importe de 6.805 euros. A Praza do Regueiro aínda non está acabada de pagar. Cando nós chegamos ao Concello aínda quedaba unha parte importante e hoxe pois esperemos que esta sexa o pago definitivo, en este caso da liquidación da obra. En realidade, o pago que se lle vai a ofrecer á empresa, o pago que se lle vai facer á empresa é dun importe de 125.000 euros, aproximadamente, que saen pois do sobrante da obra de Castelao, da baixa da propia obra do Regueiro e de outras partidas que foi o crédito que tiñamos destinado para a envolvente do Museo da Conserva, que se nos denegou por parte da Xunta de Galiza a subvención para realizar a obra, e algunha máis. Esas, en concreto, púdenas facer eu como concelleiro delegado, porque se corresponden coa mesma área de gasto e co mesmo capítulo. Esta, como se corresponde a outras partidas, pois ten que ser aprobada no pleno. E entón quedaría, en este caso, 6.805 euros, como xa dixen. Tamén queremos incorporar nesta modificación de crédito unha subvención nominativa ás festas do Carmen. Estivemos reunidos co presidente da Comisión de Festas e trasladounos que este ano tiñan dificultades, fundamentalmente pois pola mala situación na que se atopou o mar, polo descenso das ventas na cofradía de pescadores e, polo tanto, pola baixada de recaudación na lonxa. Entón, pois entendíamos que tiñamos que facer un esforzo entre todos para seguir adiante coas festas. Trasladousenos que contaban con un pequeno crédito que les tiñan aínda do ano pasado e este ano, pois, que a ver se tiramos para adiante con elas e de cara ao ano que ven, pois, haberá que sentarse e darlle unha volta máis profunda porque, a situación, como acabo de decir, no mar está un pouco complicada. Por outro lado, queremos incorporar unha subvención nominativa á Asociación Arousa en Transición, a asociación que puxo en marcha a Comunidade Enerxética da Arousa, que fomos pioneiros, unha asociación que está desenvolvendo un traballo importantísimo medioambientalmente na Arousa e que, pois desde aquí queremos pedir disculpas que no seu momento pois se nos escapase, non? Foi un colectivo que nos quedou atrás. Por outro lado, tamén queremos incrementar en 8.000 euros a partida de cultura, de actividades culturais. É unha partida que nacía corta, pequena, que non iba a posibilitar asumir, realizar todas as actividades que estaban programadas. Fundamentalmente, estamos pensando nas que desenvolvemos no Magosto e en Reis. E, por outro lado, tamén temos que dotar de crédito de 8.000 euros estropeouse a furgoneta que tiñan os electricistas e houbo que comprar unha nova. En total, en este momento, estamos falando dunha modificación de crédito por importe de 29.805 euros. Partido Popular, ten a palabra. Pero, fai nada, aprobamos os presupuestos xa e xa estamos modificando continuamente todo. Por tempo de preparalos non foi, que se trouxeron bastante tarde, se non recordo mal, creo que en marzo. Isto xa se podía ter previsto, xa que a Comisión de Festas iba a necesitar máis axuda que xa sabíamos que iba a necesitar, e ainda necesitan máis axuda do que se lle vai a dar tamén.
E nada, gustaríanos participar tamén nestas modificacións e falar e consensuar con vos, pero cando se trata de un pouquiño de levar as flores, pois con nós non se conta con nada. Nada máis. Matías? Bueno, boas tardes. Eu aquí vou entrar un pouquiño. Creo que está ben que se colabore cas diferentes asociacións. Vou de acordo con que se lle axude, non? Por exemplo, a Festa do Carmen, a Luz en Transición, todo iso fixo moi ben. O que donde sí me entran un pouquiño as dudas é nas partidas das que sacamos os cartos, non? Porque atacamos aquí algunhas partidas que se corresponden á limpieza viaria, outras retribucións. Díxenos que é porque falta personal. Nós, algunha vez aquí, pois temos protestado por limpieza en determinadas zonas do pueblo e o que se nos responde é que falta personal. Os que están non dan facíanos falta máis. Entonces, ao mellor, a hora de sacar de algunhas partidas, nós o que non queremos é, despois, si protestamos ou si facemos algún apunte en canto á limpieza do noso pueblo, que non se nos diga que non hai xente. Estamos sacando cartos de aí. Nada, como ben se dixo nesta modificación, levamos un aumento do parte do Concello ás festas do Carmen, como se dixo, as condicións do mar non son as máis favorables ahora mesmo, os ingresos que ten a cofradía pois disminuíron considerablemente. Aproveitar algunhas partidas para poder facer ese aumento e poder seguir disfrutando nas festas do pueblo. Ao final son as festas máis grandes das que podemos disfrutar. En Arousa en Transición, unha sección que leva moito tempo xa desarrollando diferentes proxectos moi interesantes, como xa se dixo, a parte do cargador eléctrico, a comunidade enerxética, e nestes momentos esa comunidade enerxética necesita un empuxón, aquí estaremos para poder botarlle unha man. Aproveitar para agradecer a labor altruísta que fan estas dúas asociacións por este pobo. Ten a palabra o BNG. Sí. Ben, as modificacións de crédito é unha tarefa do goberno e aquí estamos gobernando nós. Os cartos sácanse das partidas onde queda crédito. Todas as prazas están cubertas con crédito, o que pasa que hai algunhas que efectivamente están vacantes, ben por xubilacións, ben por baixas. A nosa intención é cubrilas ao largo deste mandato, pero as cousas non se fan dun día para outro, pero efectivamente a nosa intención é ilas cubrindo porque é moi necesario. Hai déficit de personal en administración, en obras, xa incluso os que temos en plantilla pois igual non chegan, pero efectivamente sobre esa plantilla pois temos algunhas baixas que haberá que ir dotando. É unha situación coa que nos atopamos, que nos non creamos, que ven de atrás e intentaremos, coa axuda de todos, irla sacando adiante. Partido Popular. Nada máis que impedir. Matías. Resulta curioso que todo o que pasa neste Concello ven de atrás. Levamos un ano. Ustedes formaron parte destes presupostos, entonces non pode usted ahora decir que a situación ven de atrás. Xa levan un ano aí. Vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. Matías. A favor. A favor do Partido Socialista, por unanimidade dos presentes. Continuamos co punto número 4, proposición do BNG, relativa á modificación do réxime de determinación das indemnizacións por asistencia a órganos colexiados e fixación das cuantías asignadas a grupos políticos. Ten a palabra. Ben, o 27 de xullo de 2023 celebrouse o pleno organizativo do Concello da Arousa, onde se acordaron, entre outros asuntos, a determinación das indemnizacións por asistencia aos órganos colexiados e as contías asignadas aos grupos políticos. Dende o BNG entendemos a política como exercizo de servizo público. As persoas que levamos toda a vida dedicadas á política facémolo dende a humildade e coa vocación de mellorar entre todos a nosa vila. Sabemos dar moitas horas e renuncias que facemos para poder desempeñar o noso traballo,
pero tamén somos conscientes da situación do Concello e das necesidades que temos que enfrontar en breve. Ante esta situación, propoñemos ao Pleno Municipal a adopción de medidas para a redución do importe das asistencias aos órganos colexiados e das contías asignadas aos grupos políticos. Por lo tanto, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, aprobación dos seguintes gastos por asistencia ás sesións que celebren os órganos colexiados da entidade. Pleno, 100 euros. Agora mesmo estamos percibindo 110. Xunta de Goberno, 60 euros. Agora mesmo son 70. Comisións informativas, 60 euros. Agora mesmo son 70. Segundo acordo. Aprobación da seguinte consignación anual a favor dos grupos políticos. Componente fixa para cada grupo político, 1.000 euros anuais. Agora mesmo son 1.200. Componente variable, 20 euros mensuais por concelleiro. Agora mesmo son 30. Ben, esta é a nosa proposta. Simplemente decir que con esta proposta o que traemos aquí é un aforro para o Concello de en torno, como mínimo, a 5.000 euros anuais. Partido Popular. Sí, bueno, no das asistencias estas xa son as segundas rebaixas xa, no que levamos de legislatura. Primeiro eliminastes a maioría das comisións informativas e agora, o do pouco que queda, tamén propoñen rebaixalo. Nós non vimos aquí polo que se cobra, pero a este ritmo vamos a acabar pagando por vir. Se repartimos o que levamos cobrado as 5 persoas que estamos na oposición por plenos, comisións informativas, no que levamos na legislatura salimos a 3,86 euros ao día. Eso si asistimos, porque se non podemos vir por calquer motivo, aí xa non cobramos nada. Por moito tempo que estuvermos traballando para preparar o tema a tratar. Desplazamentos desde Villa García, desde o posto de traballo, pedir que che boten en terra para poder vir ao Concello cando estás a traballar. Todo eso ainda é a descontar desos 3 euros diarios. Sabes canto lle costa a usted ao Concello cada día? 143 euros con 83. 140 euros máis. Despois quere baixar ao mes por concelleiro de 30 a 20 euros. Iso para que non nos cobramos, porque a Matías xa se discriminou e eses 30 euros a Matías xa nin se lle paga. Con respecto aos grupos políticos, queren baixar de 1.200 a 1.000 euros. Antes nunca se lle ocurrira iso ao BNG. O que pasa é que agora nós temos que seguir pagando as fotocopias, todo o material que traemos aquí, folios, e a vos xa non lle fai falta porque xa o collen do Ayuntamiento. De momento, nada máis. Matías. Sí, ben. Eu quería dicir que fai 40 anos había aquí no noso país, en España, había unha artista moi famosa que se chamaba Lola Flores, seguro que todos se acordan dela, que tuvo unha historia moi sonada con Hacienda, non? Foi condenada a ter que pagar 40 millóns das antiguas pesetas e a Lola Flores o que se lle ocurreu para pagar a súa deuda personal foi dicir que se cada español poñía unha peseta do seu bolsillo, ela liquidaba a súa deuda co Estado, non? Pois aquí o que nos van a traer Manuel Suárez é unha de Lola Flores. Cópialle a Lola Flores e di el, bueno, se a oposición, ademais de subir os impuestos, se a oposición lle quitamos 10 euros de aquí, 20 euros de ali, pois vamos a arreglar a economía do noso Concello, non? Temo dicirlle que esta rebaixa que nos quere facer a nós non vai a dar para tapar o burato. Sin embargo, do que levan cobrado ustedes por asignacións e en sueldos, deso non se fala nada. Dentro do Partido Socialista non entendemos a motivación desta proposición. Hai que dignificar o traballo da Corporación Municipal e ser respetuoso con esta casa e co traballo que fan todas e todos os concelleiros, estean na oposición ou estean no goberno. E creo que ese é o noso deber. O BNG ten a palabra.
Non sei se entendín ben o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular dicindo que o BNG facía as fotocopias e todo o traballo político no Concello. Non sei se dixo eso. Se dixo eso, que saiba vostede que está equivocado, que iso é mentira. Non sería a primeira, por outro lado. Pero iso é absolutamente mentira. O BNG non fai as fotocopias do BNG no Concello da Arousa. Para iso pagamos nós as nosas dietas e a nosa aportación. A nosa aportación vai directamente á comarca. E fanse ali. Ali se editan os boletíns e ali se fai todo. Entón, pediríalle un pouquiño de seriedade e, efectivamente, a dignificación do Concello faise desde as intervencións e non se fai, en fin. Nós tomámonos moi en serio a situación económica deste Concello. Moi en serio. E vou a citar a vostedes nada máis que algunhas das medidas que tomamos nós nada máis chegar ao Concello. A medida que nos fomos atopando con elas, porque nós non éramos conocedores delas. Non sei se vostedes o eran, se o eran, desde logo estaban calados. O primeiro que fixemos foi prescindir do servizo de comprobación de facturas de electricidade por un importe anual de alrededor de 4.000 euros que se estaba gastando neste Concello. Tamén prescindimos do servicio de comprobación de facturas de telefonía por un importe anual de alrededor de outros 3.000 euros. Cancelamos unha póliza de seguro privado que mantiña este Concello coa Clínica Universitaria de Navarra por importe de 8.000 euros. Prescindimos do sistema de control horario que nunca se puxera en marcha e que tiña un coste anual de alrededor de 2.000 euros. Cancelamos o módulo Comunica de Gestiona que non se utilizaba por importe de 3.000 euros e así podería ir citando medidas que este concelleiro e este goberno adotou desde que está aquí para corrixir a deriva económica que se estaba levando a cabo neste Concello. E hoxe traemos un aforro de 5.000 euros, que implica a redución das asistencias e das asignacións a grupos políticos. Non somos máis dignos por cobrar 10 euros máis ao mes por vir aquí. Temos representantes hoxe aquí na sala de cantidade de institucións que non cobran nada polo traballo que fan. Igual que moitos dos que estamos aquí non cobran absolutamente nada. Igual que hai membros deste goberno, de un lado e de outro, que non cobran nada polo traballo que fan. Entón, esas afirmacións gratuitas que fan vostedes, ou falsidades directamente, como en algún caso, creo que sobran e exceden do que nos vimos aquí a defender. Nos vimos aquí a traballar, gustará ou non o que se fai, eso é outra cousa, e eso é lexítima a crítica, pódese criticar o que un fai, pero nos vimos aquí coa mellor intención do mundo a intentar sacar os temas adiante. E quero pensar que vostedes tamén. Partido Popular. Bueno, as falsedades, pareceme que usted xa estuvo pensando ben que isto iba a estar grabado para preparar un discurso para salir na tele. Pois se vamos ás cousas serias, e ás cousas legales e a onde se pode recortar, o BNG leva cobrando a asignación por grupo político uns 24 ou 25 anos. Tempo no que era un solo concejal e para formar un grupo político necesítase 2 ou máis concejales. E aquí nadie puxo impedimento ningún para que se cobrara esa asignación. Entón, se a situación do Concello é tan mala e hai que chegar hasta este punto de rebaixarnos eses 3 euros ao día que nos tocan, pois estaría ben que se devolveran eses cartos. Nada máis. Sin máis, vamos a ditaminar o... Matías. Que bonito lle quedou eso de non somos máis dignos por cobrar 10 euros. Mais adiante tamén lle recordarei eu que foi o primeiro que fixo usted cando chegou a este Consello. A usted o que lle gusta é que se faja o que usted di. En un ano que levamos aquí neste Concello xa nos damos de conta. Esta é unha medida que afecta, como ben dixo, a todos. É unha medida que afecta a todos, hai que consensuala e falala cos membros da corporación. Pero usted, o único obxectivo que ten aquí con esta medida é quedar ben e colgarse a medalla a usted mismo. A ver, empezo polo final. Eu aquí intento quedar ben sempre. Creo que os demais tamén. Ou vimos aquí para quedar mal. O BNG, señor portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular,
nunca tuvo grupo municipal. Parece mentira que vostede fose concelleiro durante tantos anos e non aprendeu nin eso. Non se cobraba logo. Non se cobrou esa asignación. Esa palabra, si non, Ditaminamos. Ditaminamos. Partido Popular, Contra. Bloque Nacionalista Galego, Matías, En contra. nos en contra tamén. Continuamos. Os sexto punto do orden do día, moción do grupo do proposición do grupo do BNG para o aforro ca modificación do réxime de dedicación exclusiva do alcalde, a supresión da dedicación do tenente de alcalde e a supresión das dúas dedicacións parciais. Ten a palabra o voceiro do BNG. O 27 de xullo de 2023 celebrouse o pleno organizativo do Concello da Arousa, onde se acordaron, entre outros asuntos, o réxime de dedicacións exclusivas e parciais. Ningún dos dous concelleiros do BNG pasamos a cobrar máis do que cobramos nos nosos respectivos traballos. Os dous pasamos a cobrar menos e ver reducidos os nosos ingresos a respecto dos traballos que desempeñamos nas nosas respectivas profesións. Fixémolo por dedicación ao noso pobo, na defensa dunha Arousa na que todos poidamos vivir. O tenente de alcalde publicou a súa nómina, ese son eu, publiquei a miña nómina. A maiores, durante os 2 primeiros meses, compatibilizou o seu traballo fora do Concello co traballo no Concello. A concelleira Laura Castro, a miña compañera que está aquí ao meu lado, traballou en exclusiva os 2 primeiros meses para o Concello sin cobrar nada. Como dixemos desde o principio, poderase criticar o noso traballo, os nosos erros ou a falla de acerto, pero por todos é sabido que estar no goberno, cobrando ou non, implica unha dedicación absoluta. Os concelleiros que asinamos esta proposta estamos en política por convicción e non por interese, como levamos demostrado ao largo de toda a nosa vida, participando en múltiples proxectos de todo tipo na Arousa, sacando tempo da familia, amizades e renunciando a aspiracións persoais por facer da nosa vila un lugar mellor. Dicir o contrario é mentir e ser malintencionado. Chegados ao goberno do Concello, atopámonos cunha situación financeira peor da que se nos dicía. Unha débeda elevada e unha falla de liquidez preocupantes. Cerca de 2 millóns de euros de débeda viva e unha póliza de crédito esgotada de máis de medio millón de euros que tivemos que renovar, como ben saben vostedes que se trouxo este pleno. O esforzo que lle pedimos aos veciños tamén ten que ser compensado pola nosa parte. Por diante, temos inversións importantes que non se poden demorar máis, como son a construción da nova EDAR por unha cantidade que ten que poñer o Concello, que vai andar arredor dos 2 millóns de euros, sempre que non teñamos sobrecostes. E para que a Xunta de Galiza, a todo agora, só nos comunicou que non vai contribuir ao seu financiamento. Temos que acometer melloras na rede de saneamento, que tamén, outra vez, a Xunta nos dixo que temos que aportar recursos municipais deste Concello, nun trato discriminatorio respecto ás obras que se viñan realizando a todo agora dentro do Plan de Saneamento Integral da Ría da Arousa. Lévanse gastado arredor de 100 millóns de euros no saneamento integral da Ría da Arousa en obras de prácticamente a totalidade dos concellos da Ría e cando toca facer as obras da Arousa, agora nós temos que participar na cofinanciación. Esa é a política do Partido Popular e da Xunta de Galiza. Ante esta situación, propoñemos ao Pleno Municipal a adopción de medidas para a redución dos gastos dos órganos de goberno e do aforro en cómputo anual de arredor de 100.000 euros entre salarios e cotizacións sociais. Da mesma maneira, comprometémonos, como non podía ser de outro xeito, a seguir realizando as nosas funcións de goberno, compatibilizándoas cos nosos respectivos traballos fora do Concello para axudar no aforro. Propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, propoñemos un réxime de dedicación exclusiva a favor do señor alcalde presidente Luís Arosa García cunhas retribucións anuais totais de 30.000 euros máis as cotizacións sociais. Segundo, eliminar a dedicación exclusiva do tenente de alcalde Manuel Suárez Nieto. E terceiro,
eliminar as dúas dedicacións parciais de Rosa María Viana Rodríguez e de Laura Castro Rial. Ben, esta é a nosa proposta que traemos hoxe aquí, como acabo de expoñer, para acometer un aforro no gasto de arredor de 100.000 euros anuais. Como xa expliquei antes, desde que chegamos ao Concello, a nosa intención é facer viable este Concello económicamente, acabar coa deriva a que estaba encamiñado, donde se nos ocultou parte importante da débeda deste Concello, falábase de 1 millón de euros e a realidade é que temos 2 millóns de euros de débeda viva, tiñamos problemas de liquidez, as achegas do IDAE iban a chegar en setembro, despois iban a chegar en decembro, despois iban a chegar en marzo e finalmente non han chegado e seguimos con eses problemas. Como xa expliquei antes, acometemos medidas en todas as partes. Primeiro, reducindo os gastos. Non vou volver a repetir aquí unha serie de gastos que comentei. Tamén actuamos na parte dos ingresos, incrementando os ingresos. Tomamos esa medida por responsabilidade. Senón este Concello tería serios problemas. Se a situación económica do Concello fose solvente, como se nos dicía, e fose estupenda, non necesitábamos, porque nós tamén vimos aquí a quedar ben e a levar algunha que outra lavazada, porque subir os impostos, que nos subeu, que nos aprobou, fomos nós. E as lavazadas estamos las levando nós. E iso é quedar moi guai, Claro. Ou quen asumeu aquí a responsabilidade de dicir este é o que hai, os veciños tense que apretar, porque senón o Concello está en apuros. O Concello deixou de estar en apuros polas medidas que tomou este goberno, que vostedes non respaldaron. E seguimos traendo propostas. A anterior, que era unha reducción de 5.000 euros, que vostedes votaron abaixo, e o réxime de liberacións, que son un aforro de 100.000 euros. Din vostedes xa sabían todo como estaba isto. Pois mire, sabían vostedes que Portos de Galiza non ia mellorar o paseo do Cantiño? E que nos di, aí o tendes, arregladeo vos? Xa o sabían vostedes eso? Por que non lle dixeron aos seus electores? Sabían, non? Nós non o sabíamos. Nin nos conformamos, Vamos a seguir exixindo. Sabían vostedes que as estradas e as rotondas da Cotop témolas que arranxar nós? Porque o que fan eles é pasarlle un par de veces ao ano que non chega a nada. E quen corre con todos os gastos impropios a este Concello? Sabían vostedes? Por que non llo din á xente? Sabían vostedes que o mantemento dos colexios, da escola infantil, tamén non ten que asumir na súa práctica totalidade este Concello? Sabían? Sabían vostedes que tiñamos unha póliza de crédito esgotado que tivemos que renovar e que as achegas do IDAE para o PEMUS non dan chegado? Sabían vostedes que tiñamos que aportar financiamento para a mellora da rede de sumidoiros de en torno a 300.000 euros, porque agora cambiou a política na Xunta, que nos petaron así na cara? Despois de levar gastado máis de 100 millóns de euros en toda a ría, e ahora que toca poñer un peso aquí, ten que poñer o Concello de Arousa. Sabían eso vostedes? Nunca llo escoitei. Sabían vostedes que tiñamos que aportar 2 millóns de euros para EDAR? E que Augas de Galiza, a Consellería de Infraestructuras e todos cantos son, dixeron que ni un euro para aí? Sabíano? Por que non llo dixeron á xente? Por que non llo dixeron á xente? Esa é a realidade. A realidade é que houve que tomar medidas, algunhas delas impopulares, que as tomaron estes que están aquí, e que vostedes aproveitaron para dar lavazadas todo canto puderon. Entón, nós comprometémonos aquí a seguir traballando por este pobo. Partido Popular. Sí, bueno, póñase tranquilo que lle escoitamos ben, home. Nós algunhas cousas desas nas sabíamos, porque me pareceme raro que non o supera usted, porque sempre entende de todo. Mire unha cousiña. Aquí, no mes de julio do ano pasado, 27 de julio, os dous socios de goberno, BNG-PSOE e PSOE-BNG, por soliños, sin consultar con ninguén, e ainda sabendo da mala situación económica do Ayuntamiento, podemos entender que ahora saben a mellor de que están dentro, empezastedes a legislatura con barra libre de sueldos, porque foi o primeiro que fixastedes, repartir por sueldos e liberacións. Foi a primeira noticia que hubo. E prácticamente un ano despois
Non sabemos se o BNG en solitario con esta proposta, porque quere deixar esta proposta, porque encontraron unha festa mellor, ou se é que estes sueldos xa non son sostibles, nin moralmente, nin económicamente. O que sí sabemos é que a festa estamos pagando todos os veciños ca subida de 11 impuestos, tasas e impuestos, desde o pasado mes de noviembre. Rodamientos, urbanas, licencias, todo. Subeuse todo. Así que non veña agora ca Xunta nin con nada, porque a vosa salvación sempre é a Xunta. Aquí, cando pasa algo, é a Xunta. Como non sabemos o motivo real desta proposta, gustaríanos preguntarlle ao alcalde, como máximo responsable da corporación, se as liberacións parciais están cumplindo co seu contrato de 6 horas de lunes a viernes. Porque a condición política da que falan vostedes na proposta serán as dedicadas por fora desas horas, que esas están pagas a 6 horas. A dedicación, despois, e a convención podes facer despois, pero de momento estas horas están pagas. Entón, gustaríanos saber se eso se está cumplindo. E de momento, nada máis. Matías. Miguel, apaga o micro. Apaga o micro. Poñe de automático. Parece mentira que usted, que como di aquí nesta moción, os que levamos toda a vida na política, que fale de que se falaba de que a deuda no Concello era de 1 millón. Eu levo un ano e xa escoitaron 1.700.000. Non sei de onde saca usted eso. Pero mira, eu vou dicir que o que levamos sufrindo neste ano de legislatura non é un gobierno. É unha vergonza total. Somos a vergonza do Salnés políticamente. Non se rían porque o que hai é verdad. Aquí non temos un gobierno de 6 contra 5. Aquí temos un gobierno de 3 contra 3. Vale, cas continuas disputas provocadas polo BNG e aceptadas con resignación polo PSOE, que deixa claro que o único objetivo que ten é aguantar a alcaldía, aínda que a imagen do noso pueblo sea dunha charanga, e deixen a imagen da Arousa á altura do betún, como decimos aquí coloquialmente, non? Isto é un circo político penoso, o que estamos vivindo na Arousa. Vale? Eu pregunto ao PSOE, non hai vida máis alá do bloque? De verdad que non hai vida máis alá do bloque? Pénseno ben. Vale? Ou vai nos a decir, señor alcalde, como decía outro día o seu socio, o pacto non corre perigo. Vai nos a decir así? Nin que dicir ten o BNG sobre a súa concelleira, que tamén renuncia ao seu soldo, despois de levar 4 meses cobrando do Concello e sin aparecer por aquí a nada, nin a xuntas de goberno, nin a plenos. Xa non falemos da atención que lle hai que dar ao veciño diariamente, vale? Entonces, usted non debería solo renunciar ao seu sueldo, debería devolver o que cobrou nos últimos 4 meses que polo Concello non apareceu a nada. E non dixa que é falso porque eu vou ás comisións e usted á comisión deste pleno non asisteu. Eu viñen a un pleno de votar de sortear as mesas electorales e usted non estaba. E teño as actas de varias xuntas de goberno onde usted non estaba. 4, exactamente, 4. Cobra por estar aquí, non cobra por non vir. O curioso é que ustedes non queren renunciar ao seu sueldo. Ustedes queren que nós lle saquemos o seu sueldo. Porque ustedes podían ser valientes e presentar un escrito e renunciar pola súa parte ao que cobran. O que pasa é que nos traen esta proposta porque así, coa vosa renuncia, levades arrasto ao PSOE. Iso é o que queredes. Cousa que xa non nos sorprende, vista a división que hai aquí en este Concello e a falta de comunicación entre os socios. O que deberían facer realmente, se de verdade queren a Arousa, é marchar uns e entregarlle a alcaldía a quen ganou as eleccións os outros. Mire usted, xa que vai de propuestas a cousa, eu vou a facer unha proposta tamén ao señor alcalde. E díxollo aquí públicamente para que escoiten todos. Nós ganamos as eleccións. E non se rían porque é verdad. Ou ganaron ustedes. Nós ganamos as eleccións e a alcaldía deberíamos las ter nós. Vale, entonces, eu propoño ao alcalde ser o teniente alcalde. Vale, e dixo aquí públicamente. Pense ben, ten a oportunidade de deixarlle ver aos veciños que lle importa máis a Arousa
que os seus intereses personales e partidistas. Porque con este panorama nin levantan cabeza a ustedes e ao noso pueblo é a vergonza do Salnés. Nada máis. Bueno, ven a pleno esta proposición do BNG, que ainda non sabemos cales son os motivos reales, que algún día se sabrán, pero non aparecen nesta exposición de motivos desta proposición. Isto é unha excusa para tapar outro tipo de cousas. Os datos oficiales do Concello, aprobados fai uns meses nos cos presupostos, cúmprese a estabilidade presupuestaria, a regra do gasto, o ratio de endeudamento amósase 25 puntos por debaixo do permitido, as facturas a proveedores son saldadas en tempo e forma, as nóminas aos empregados, que eu sepa, non faltou ningún día, ningún mes, mellor dito. E na historia deste Concello, a Administración do Estado nunca lle obrigou a acollerse ao procedimento extraordinario de pago de acreedores, como sucede en outros concellos. Cruzando a ponte xa van polo terceiro. Cumprimos as directrices da Unión Europea, do Goberno de España e da Xunta de Galicia. Por iso, volvo a incidir, non sabemos os motivos reales desta proposición, pero non son os económicos. Outra cousa, eu podo falar pola miña concelleira, é certo que non fai as 6 horas, eu creo que fai casi as 24 como fajo eu. Sin máis, tengo que negar a súa palabra. A verdade é que un non deixa de sorprenderse de que mintan así tan descaradamente, non, unha detrás de outra. E ademais é que reinciden, quero dicir, cando se lle di, pois mira, ao mellor a primeira vez, pois igual non interpretastedes ben isto, ou igual non estás lendo ben isto e tal, e siguen igual, o sea, usted ve o muro diante, pero sigue igual, non pasa nada, non? E, bueno, pois, efectivamente, vostede que se queixou, non, de que trascenderan asuntos seus pasados, asuntos que foran certos, e, sin embargo, vostede non ten empacho ningún en verter aquí acusacións dunha absoluta falsidade sin poñerse nin colorado, non? Sin poñerse nin colorado. Bueno, agora dedicámonos a sacudir o abanico. Vostedes, claro, asústanse de que o BNG traia aquí estas propostas, pero non se asustan cando patan por detrás co PSOE, celebrar un pleno extraordinario, retirarlle as competencias a este tenente de alcalde, aí vostedes non se asustan, nin se indignan, nin publican nada na prensa, nin nada de nada. Aí non. Agora, cando o BNG trae unha moción que é pública e que todo o mundo pode ver, aí eso sí que lle sorprende, non? E despois, a situación económica do Concello nós nunca dixemos que fose crítica, pero anunciamos que estaba tomando unha deriva delicada. Este Concello no 2018 prácticamente conseguira poñer a débeda a cero, non sei se se debían 100.000 euros ou pouco máis de 100.000 euros. Pero, como xa anunciamos, no anterior mandato a este, e fundamentalmente no último tramo do mandato, as cousas complicábanse. E empezáronse a adotar, a tomar decisións de gasto que estaban, pois de seguir así vamos ter problemas. E por que non hai problemas? Polas medidas que se adotaron, como dixen antes, algunhas impopulares. Por iso non hai problemas. Non pola situación económica que herdáramos. Non hai problemas económicos no Concello polas medidas que se adotaron, polas medidas que adotou este goberno. Vostedes e máis nós, algunhas delas con consecuencias impopulares. Pero aquí os estamos para dar a cara. Vostede, que non é nin membro do grupo municipal do partido polo que se presenta ás eleccións, vostede, concelleiro, non está adscrito ao grupo municipal do Partido Popular, de quen encabezaba a lista, fala de vergoña deste pleno. Fala de vergoña deste Concello. Fala de vergoña deste Concello. Aquí a vergonza cada un ten a súa e considera, pois, en fin, que é a que é. E vostede atrévese a ofrecerlle
a tenencia da alcaldía ao alcalde. Home, un pouquiño de seriedade, non? Nada máis. Partido Popular. Sí, non lle escoitín moi ben, porque ás veces intento non lle facer moito caso. Dixo antes, pareceu-me entender, que nós tiñamos un pacto coa PSOE para traer un pleno aquí para lle quitar as competencias. Dixo eso. Por se dixo eso, despois de dicir a palabra mentir, a mentira máis grande que aquí que se dixo foi esa, porque xa me diredes vos en que momento nos pactamos algo coa PSOE. En que momento? O único que si pasou durante esta legislatura que tanto uns e outros, cando vos tuvo conta, chamastedes por teléfono para intentar aí mediar os vosos líos. Eso sí que o fixestes. Pero, bueno, vamos a ceñir ao punto. O que está claro é que aquí empezouse a casa polo tellazo. Primeiro puxemos os sueldos e despois, aos 4 meses, prácticamente, dixemos, de onde quitamos aquí? Subimos os impuestos aos veciños porque aquí non hai cartos. No pleno do 27 de julio do 23, no pleno que se aprobaron as liberacións, entre outras cousas, e os sueldos, ustedes justificaban así. Leo, literalmente. Considérase necesario e imprescindible a aprobación de 2 dedicacións exclusivas a fin de dedicarlle todo o tempo necesario para o mellor funcionamento e desenvolvemento do propio Concello. Entonces, agora, se xa non temos, se queremos eliminar eso, como van a quedar os veciños? Con menos atención e pagando máis impuestos. Pasou un pouco do mismo cando se propuxeron as liberacións. E dicían así, tendo en conta as múltiples tarefas e xestións a realizar que non poden ser asumidas íntegramente pola alcaldía e así facilitar o mellor funcionamento e desenvolvemento do propio Concello. Aquí xa dá a impresión que ustedes van a pasar xa directamente á oposición, aínda que xa levaban tempo facendo, porque quen vai a cubrir todas estas carencias imprescindibles que antes se dicían? E máis, antes hasta parecíamos ricos, porque usted chegou a dicir, engade o voceiro do grupo do BNG, que non se vai xustificar polo seu salario que cobra e que terá que dar conta polo seu propio traballo. Concluye sinalando que hai un goberno de coalición de 3+3 entre iguais e que o rebaixe de 7.000 euros sobre o máximo permitido xa é unha cuestión estética a ter en conta. Aí sobraban os cartos. Bueno, pois ustedes dirán, ustedes solos se meteron neste fregadiño e ustedes van a salir, a noso, se as cousas do Ayuntamiento están tan mal como para facer estes recortes faránse, e nos non nos queda outra. Foron vos quen se meteu no follón, sacádevos. Matías. Sí, bueno, eu, cando dixen que a concellera do BNG non asistía ao Concello, ustedes dalle a cabeza din que é mentira, eu aquí teño, habrá que falar con Daniel, entonces, porque eu aquí teño Xunta de Goberno Local, o 1 de febreiro, concelleiros presentes, Luis Arosa, Rosa María Viana, Manuel Nieto, concelleiros ausentes, Laura Castro. Xunta de Goberno do 14 de marzo, concelleiros presentes, Luis Arosa, Rosa María Viana e Manuel Suárez, concelleiros ausentes, Laura Castro. Xunta de Goberno Local do 11 de abril, concelleiros presentes, Luis Arosa, Rosa María Viana, Manuel Suárez, concelleiros ausentes, Laura Castro. Pleno do 14 de maio, concelleiros asistentes, xa nos leo, concelleiros ausentes, Rosa María Viana, Manuel Suárez Nieto, Laura Castro. Entonces, non me veñan a decir que digo mentiras. Fala de con Daniel, a mellor confundeuse. Mira, vou dicir unha cousa a usted que se ríe. Non ten vergonza, vale? Comparar a miña situación e a miña vida privada ca inacción, que aquí o que se está xuzgando é a inacción dunha concelleira que cobra do pueblo e non ven a traballar e non ter vergonza. Vamos ao que vamos. Vexo moi ben que presenten a súa renuncia.
Usted, Manuel Suárez, que se ríe da miña proposición ao alcalde, usted quería ser alcalde e foi o menos votado. E quería ser alcalde. Ainda estuvo aí nun tiré a floxa que, como temos 3, agora quero ser o alcalde. 75.000 euros costoulle a estancia do BNG ao noso concello en este ano. A cambio de nada, porque a que non generaron nada. O único que fixeron ben foi cobrar e traballar polo BNG. Usted cobrou este ano dos veciños e dedicouse a traballar para o bloque, dedicándose a pegar carteles e a sacalos pola mañán, cando é momento de estar no concello e atender aos veciños. Non lle dará a cabeza que o vin eu cos meus ollos. E os veciños paganlle para estar no concello, pagámoslle entre todos, non para andar a traballar para o bloque. E, por supuesto, sin botar fora aos veciños do concello cando lle veñen a reclamar algo. Cando lle din algo que non lle gusta, puerta. Eso non pode ser, Por outro lado, os seus argumentos na moción, donde nos venden esta proposta como un acto de boa fe e compromiso coas veciños por parte do BNG, despois do esforzo que ustedes lle obligaron a facer aos veciños ca subida de impostos, que foron ustedes. Pero mira, eu non lle compro a súa lavada de imaxe. Fala usted de non ter vergonza. Usted foi o primeiro en renunciar a algo aquí, voluntariamente, no pleno de investidura. Usted renunciou a propoñerse como alcalde a cambio dun sueldo como o deste home. Non diga que non. É verdad. Vímolo todos, e sabe usted. O motivo desta proposta é que ustedes teñen oídos, como temos todos os veciños. E despois de levar un ano escoitando aos veciños como non van a subir impuestos e agora temos que pagar 2 alcaldes. Eso xa lle remorde a conciencia. Vale, despois de haberse posto un sueldo que non lle correspondía e que, volvo a repetir, pagámoslo entre todos. Por eso, esta proposta que usted nos trae aquí non é ningún acto de boa fe co pueblo nin cos veciños. É un intento de lavar a súa imaxe. E se de paso pode levar a rastro ao PSOE, mellor. E cólgase outra medalla. Despois falan, leo literalmente, de que están aquí por dedicación, por convicción política, perdendo cartos, sacándolle tempo aos amigos e á familia, todo en defensa do pobo. E que non dicilo así sería mentir e malintencionado. Vamos, palabrería. Palabrería interesada. Aquí todos temos familia, non ten usted solo, todos temos familia. E xa tiñamos antes de entrar aquí. O pueblo que quere son explicacións. O pueblo quere saber que pasa e que vai a pasar co pabellón de deportes, que vai a pasar cas viviendas para os xóvenes, as fachadas marítimas, das que tanto falaba usted. Con todo o que prometeron, que vai a pasar? Ou é que xa están tratando de escurrir o bulto? Usted tamén di nos seus argumentos os que levamos toda a vida na política. Supoño que usted foi integrante de todas as candidaturas do BNG desde que o bloque, desde que a illa é concello propio. Fai casi 30 anos. Cal é o seu balance? Que legado nos deixa de 30 anos? 4 dos que estamos aquí levamos un ano. E a verdade é que, sinceramente, entrar nun ayuntamiento e traballar por un pueblo ao lado dunha persona como usted aburre. Aburre. A nos gustaríanos animar a xente a que se implicara en isto, que entre todos podíamos conseguir cousas importantes para a Arousa, que é polo que nos metemos aquí, pero con usted aquí isto é un calvario. Rosi, tes a palabra. Vale. Boas tardes a todos e a todos. Eu pola parte que me toca nesta moción. Eu levase falando aquí de conviccións políticas, conviccións de todos os lados e moito traballo. Eu entrei aquí a traballar no ano 1998, recién iniciado como concello, este concello que é agora. Vale? Unhas veces desempeñando o meu traballo de forma remunerada e outras como colaboradora. Vos levades un ano traballando neste concello e por conviccións políticas. Eu non entrei aquí neste concello, excepto os 8 ou os 9 anos que levo aquí, por conviccións políticas, senón para traballar. Eu tamén levo hipotecado a miña vida familiar, as amistades, o meu crecemento laboral, etc. E fun compaxinando a miña vida, colaborando neste concello e estudiando. Polo que as miñas horas están máis que saldadas en este concello. E máis, agora mesmo vou a dar as grazas por tomar as miñas decisións e por contribuir a denigrar
e infravalorar o traballo das concelleiras, concelleiros e alcalde. Moitas grazas. Venega, ten a palabra. Vamos a ver. Deducir que unha persoa non asiste a un órgano colexiado do que forma parte xa que non está aquí, pode non acudir por mil motivos. Podes atopar enfermo, pode ter unha emerxencia, pode ter unha consulta médica. Xa llo dixen antes, vostede ve o muro, vai contra el, avísanlle e bate contra el, non? O que dixen antes, voceiro do Partido Popular, eu non sei se é que non me expreso ben, que seguramente moitas veces así ocurra, pero tamén me dá a sensación que ás veces non se quere entender. E o que dixen aquí é que a vostedes parecelles fatal que nós traíamos propostas por iniciativa propia, sin que a outra parte pois non forme parte delas, ou non este a favor, ou non este informada, a vostedes eso parecelle fatal, pero, sin embargo, as veces que a outra parte falou con vostedes para a celebración dun pleno extraordinario, acórdase, falamos desto despois, nós con vostede, que vostedes tuveron que organizar os seus horarios tamén, os seus traballos tamén, e finalmente ese pleno non se celebrou. Non te acordas? Chamáronos a vostedes para decirlles que había que celebrar un pleno extraordinario e que me iba a quitar a min as competencias, ou eso non lle dixeron a vostedes. Non, home, por feo que me dixastes ti a min, perdona, home, non, home. Sí, a ver, creo que se pode decir, non? Pero, de calquer forma, non nos chamaron a vostedes para celebrar un pleno no que nós non íbamos, non estábamos a favor do... Non estamos... Vale, sí. A vostede non o convocaron a un pleno que finalmente non se celebrou. Reprochoullo aquí un día, E na máis, non como agora que están a machacar en nós. Eses acordos ou eses intentos de acordos entre o PP e o PSOE, eses non lles escandalizan tanto. A marxe do socio do goberno do PSOE, que somos nós. Despois di vostede, señor concelleiro non ha escrito, di vostede que nós podemos renunciar ás nosas liberacións. Claro que podemos renunciar a elas. Pero é verdade que vostede, igual como leva un ano nada máis, ainda non o sabe, pero que as competencias para determinar as liberacións son do pleno. De feito, acordáronse no pleno. Entón, nós aquí traemos unha proposta para unha determinación de liberacións distinta a que se acordou. E aquí cada un de nós, cada un dos grupos, pois expón a súa opinión. E se o pleno non adopta ese acordo, nós xa miraremos o que facemos. Un sempre pode renunciar a ser concelleiro. Ou non, a vostede pideulle o seu partido e non o fixo. A vostede o Partido Popular pideulle que se fora, e non se foi. Ben, pois, nós traemos aquí a pleno a que acorde outro réxime de dedicacións. Parece que só molesta o teletraballo ou os salarios cando os cobra o Benega. Aquí neste concello hai e houbo concelleiros liberados que non aparecen por aquí, teletraballan, fan o seu traballo, e, sin embargo, vostedes nunca lles pareceu mal. Aquí hai xente que teletraballa. Nunca o cuestionaron. Nunca dixeron nada. Nunca pediron explicacións de nada. Agora fano pois cunha clara tendencia, obviamente. E non teñen empacho en mentir, en desmentir. Eu dixenllo xa non sei cantas veces. A porta do meu despacho está aberta para vostedes e para todo o mundo. Teñen o meu teléfono. Calquer dúda poden chamar, preguntar. E despois, se o que eu lles conto non lles convence ou vostedes non o comparten, teñen todo o dereito do mundo a facer a crítica lexítima. Pero falta a primeira vez que ninguén de vostedes chamase para preguntar absolutamente por nada. Nada. Pero por cousas, pois, oye, dudas que nos aparecen a todos cando entramos aquí. Isto porque foi así. Eso é unha mostra de boa vontade.
E despois, sí, despois, oye, pois se a xustificación que se dá non se comparte, pois critícase ou pídese que se faga de outra maneira. Pero eu, corríxame se me equivoco, nunca recibí unha chamada de ningún de vostedes para preguntar por ningún asunto dos que aquí me compete. Ni unha, nun ano. Ni unha. Pois nós o que traemos aquí é a proposta para facer un esforzo. Aquí pódese decir que un ven a traballar porque ao final está traballando, pero isto non é un traballo, Isto non é un traballo. Isto é o desempeño dunha actividade política pola que se pode cobrar e, polo tanto, podemos decir que se traballa. Pero isto non é un traballo, Aquí non se entra a traballar, aquí entras a facer política, Cada unha a súa, vale? Pero aquí non se ven a traballar. Acabou, sí. Partido Popular. Con respecto ao pleno do que falaba ese que se convocou, que querían convocar, que ao final non se convocara e todo eso, é verdad que nos chamaran, viñéramos ao ayuntamiento, entonces algunha vez viñamos ao ayuntamiento, a xunta vos, porque nos chamastes e viñamos a xunta vos. E o primeiro que pasou, xa que usted quere contar así tanto, o primeiro que, cando chegamos ao seu despacho arriba, o primeiro que dixo foi: aquí as paredes se escoitan, vámonos mellor para o multiusos. Eso xa nos dou a entender a nós que isto xa estaba como o Rosario da Aurora. E o pleno ese, perdón, que escoitas agora, o pleno ese que quería celebrar, que Luís reconoceu que ao final non se celebrou, ese pleno era polo da depuradora. Non era para lle pedir a usted que lle quitara nada. Así que, quen está mentindo aquí? O que pasa é que usted ten moita palabrería, sabe quedar ben, ten un tono pausadiño, pero ao final é o lobo vestido de caperucita. E usted ten que entender eso. Usted se de conta, usted é como o que vai pola autopista en dirección prohibida e di el, pero aquí veñen todos ao revés. Porque non se entende con nós, non se entende con eles. Con quen se entende usted? Con ninguén. Todos mentimos, todos inventamos. Pois todos entendemos ao revés do que entende usted. Pois terá que empezar a expresarse mellor. Matías? Eu só vou facer un apunte. Debes de ser o único que ven aquí a facer política. Somos 11 e eres o único que ven a facer política. O resto estamos a traballar, como di Rossi, a traballar pola Arousa. Porque a ustedes cobran. Como aquí non se ven a traballar, aquí ves a facer política? Ustedes cobran. E os cartos que están levando ustedes son dos veciños da Arousa. Como lle di usted aos veciños que aquí non se van a traballar? Si cobrou 40.000 euros este ano dos seus bolsillos, aínda ten a cara e a vergonza de decir que aquí se van a facer política. O seu é de estudio, Dixo yo en serio. Non se ría, estou falando en serio. O seu é de estudio. Aquí vense a traballar pola Arousa, non a facer política. Xa estou cansado de escoitar sempre o mismo. A facer política vai só ao Parlamento, non aquí. Aquí, como ben dixo Rossi, dentro do Partido Socialista entendemos que sí, que tamén pode darse facer política no que non se pode afectar, pero que vense a traballar por estes que están aquí, por todos os que están aquí. Ditaminamos o punto. Partido Popular. Nós vamos a votar a favor. Si en algún momento queredes con nós, estamos abertos tamén ao que queirades. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Matías. Digo yo mismo que Miguel, a favor. Abstémonos dentro do Partido Socialista. Continuamos ao seguinte punto de orde do día. Moción do Partido Popular para a mellora, control e fiscalización das axudas e subvencións. A palabra, Miguel. En rojo funciona. A necesidade de... esta non é. Esta é a outra. Vale, perdón. Esta é a última, non a de sanidade.
Estamos convencidos de que en este Concello o actual procedimento en canto ás doacións e aportacións en colectivos e entidades locais públicas ou privadas pode ser mellorable, con máis frecuencia do que sería desexable as achegas autorizadas polos responsables económicos do Grupo de Goberno non se axustan á disponibilidade cuantificada nas partidas orzamentarias. Mesmo se detecta improvisación en concesión de axudas previamente non estaban establecidas. Entendemos que ao longo dunha legislatura xurden acontecementos susceptibles de ser subvencionados por parte da Administración local. Non obstante, iso non debe levar aparellado saltarse o procedimento administrativo. A falta de un criterio riguroso na materialización de axudas a colectivos e entidades locais conleva o risco de aceptar e incluso executar pagos carentes de comprobación correspondente. Suelen ser demasiado reiterativos os reparos feitos por Secretaría de Intervención a pagos ordenados polo Goberno local por non axustarse ao procedimento establecido na legislación de réxime local. Tamén é mellorable cuantificar e precisar os traballos pagados a fondo perdido por conta de algún colectivo, xa sexan feitos polo propio Concello ou por unha empresa externa. Información que se debe detallar na factura, se é o caso, e sempre debe figurar o coste como aportación municipal. Resumindo, debémonos aos veciños e temos que ser canto máis transparentes mellor. É polo que solicitamos o voto favorable para o seguinte acordo: mellorar o control e fiscalización de axudas e subvencións respetando o procedimento establecido, que en todas as facturas a cargo do Concello da Illa de Arousa e pagadas por conta de agrupacións, asociacións, clubs e demais colectivos figura o nome da entidade beneficiaria desa aportación ou servicio. Bueno, outro día xa falamos isto un pouco na comisión informativa bueno, nós entendemos que houve momentos nos que aquí había xente que sin ter a autorización do Ayuntamiento iba a buscar cousas que lle fixeran falta para diferentes colectivos e esas cousas. Entón, despois, había que levantar eses reparos feitos por Secretaría de Intervención. E agora, bueno, xa me foron aclarando que iso parece que xa non está pasando, pero en algún momento pasaba. E entendemos que con este tipo de medidas, pois, canta máis transparencia, pois mellor para que non volva a pasar. O micro. Nada, como xa falamos na comisión informativa, bueno, ese tipo de detalles ahora mesmo xa non están ocorrindo. Despois, en algunhas facturas, como xa comentín eso mesmo na comisión informativa, hai facturas que ao mellor veñen con códigos que hasta nin os propio alcalde ten que preguntar, que o propio alcalde ten que preguntar de onde, bueno, que é, e moitas veces, sobre todo, pasa cando se pide o formigón ou a area, que ven con uns códigos que son así, bueno, pois, a verdade que a empresa que factura, vamos, comentaráselle para que eso tamén, pois, sea unha cousa máis transparente e moito máis fácil para, bueno, pois ao final, para todos. Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, eu teño que reconocer que leín a moción unhas cuantas veces, e, bueno, falámoslo tamén ali na comisión informativa. Un primeiro párrafo que remata dicindo que, bueno, que as achegas a colectivos e entidades locais, públicas ou privadas que pode ser mellorable, ben, todo é mellorable e nós estamos aquí para intentar mellorar as cousas coas ideas que nós teñamos ou coas ideas que teñan os demais tamén, non? Pero o certo é que despois o resto da moción está plagada de, pois non sei como chamalo, pero de cousas que non son así, de cousas que non acontecen xa neste Concello. Non acontecen porque foi empeño deste goberno corrixilas. Entón, non sei se referían a algún caso concreto, a verdade é que nin na moción, nin despois falando con vostedes, especificaron ningunha situación que nós detectásemos que pudese, bueno, pois non axustarse, non? Falan aquí, por exemplo, dos reparos. Eu non sei se vostedes falan con compañeros de concellos do alrededor. Eu creo que este concello,
os reparos que hai neste Concello deben ser, comparado con calquera do alrededor, prácticamente inexistentes. Home, non lle digo que algún non este aí, non? E como eso, outras cousas. A nosa intención desde o principio foi a maior transparencia en todo. Eu creo que, a verdade que nunca pediron nada, pero nunca se lle negou un papel, a vostedes nin a ninguén. Entón, eu sinto decir que a intención, pareceme que a intención é boa, pero o corpo da moción non se sostén e nós non podemos respaldar isto. Por lo tanto, xa lle anuncio que votaremos en contra. Matías? Non hai nada que decir. Dictaminamos o punto. Partido Popular? A favor? Bloque Nacionalista Galego? En contra. Matías? Nos abstémonos. Continuamos co punto número 7, moción do Grupo do Partido Popular para a denuncia da inacción do Ministerio de Sanidade ante a necesidade extrema de profesionais sanitarios de atención primaria no conxunto do Sistema Nacional de Saúde. Este verán, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. A necesidade de profesionais sanitarios en atención primaria representa un dos grandes problemas de todo o Sistema Nacional de Saúde. A esta cuestión súmase este ano o feito de que, en 2020, debido á pandemia do COVID, os médicos internos residentes do MIR incorporáronse no mes de setembro en lugar do mes de maio, como é habitual, algo que provocou que 2.224 MIR de Medicina de Familia de cuarto ano non acabasen aínda a súa formación. Nada máis ser nomeada a ministra na súa primeira reunión do Consello Territorial de Saúde do pasado decembro de 2023, as comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular xa alertaron a Mónica García do problema da falta de médicos en atención primaria. O pasado 23 de maio de 2024, os concelleiros autónomos de Sanidade, nas que goberna o Partido Popular, solicitaron ao Ministerio de Sanidade a convocatoria urxente dun pleno extraordinario do Consello Interterritorial para abordar de maneira monográfica a necesidade de cubrir a falta de profesionais sanitarios da atención primaria para este verán. A falta de liderado e solucións por parte do Ministerio de Sanidade marcaron ese encontro tras o que Mónica García xustificou o peche das camas no verán, algo que criticaba cando estaba na oposición madrileña. Ante esta ausencia de propostas concretas por parte da ministra, os conselleiros de Sanidade das comunidades autónomas pediron públicamente que fixese uso das súas competencias e proporcionase o número de profesionais sanitarios para que o Sistema Nacional de Saúde funcione de modo correcto. Cabe lembrar que a competencia de formación de especialistas é do Ministerio de Sanidade. A responsabilidade de tomar medidas extraordinarias relacionadas coas convocatorias MIR para que non queden vacantes a competencia do Ministerio, como tamén, por exemplo, a autorización de unidades formativas. Pola inacción de Mónica García nos últimos meses, consideramos que a responsabilidade última de falta de médicos este verán será a ministra. Ante esta situación, este Concello pide ao Goberno de España que traballe desde o cumprimento riguroso da normativa e da repartición competencial vixentes para materializar con extrema urxencia as medidas de utilidade real fronte á crítica necesidade dos citados profesionais sanitarios que existen na atención primaria do conxunto do Sistema Nacional de Saúde para os meses do presente verán. De momento, nada máis. Eu penso que se entende ben. Nada, para empezar, as competencias en sanidade están transferidas á comunidade autónoma, neste caso á Xunta de Galicia. A xestión, outro tanto do mismo. Bueno, xa falamos na Xunta, na Comisión Informativa. Hasta fai 2 días o conselleiro de Sanidade falaba nunha entrevista en Cadena SER, falaba de pechar camas e el, camas non é pechar, é reorganizar camas e demais. Pero, bueno, volvendo ao punto da moción. 24 de abril deste ano, 2024, ofertáronse 63 plazas MIR, nas cales só se cubriron 21. Saben cal é o motivo? O baixo salario que paga a Xunta de Galicia. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, a verdade é que métenos a vostedes en cada fregado coas mocións que lles mandan.
Mire, mentras leía vostede a moción, intentín coller unha cita médica para aquí, para a Casa do Mar. A primeira que teño disponible é o día 16, dentro de 2 semanas. A sanidade gobernan a vostedes desde sempre. Matías, perdón. Estáse falando de sacar as plazas, non? Que se formen os médicos, é o que se está falando. Iso depende do Ministerio, non depende da Xunta. Formar os médicos depende do Ministerio. Claro, logo podemos desviar todo o que queirades. Ir a pedir unha cita médica, xa se vai do tema, falar de camas, xa se vai do tema. Estamos falando de que os médicos se formen. E volvo a repetir, 63 plazas MIR, das cales só se cubriron 21 polos baixos salarios que está pagando a Xunta de Galicia. Vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. Veña, dalle. Bueno, parecían médicos ustedes cando falaban. A ver. A competencia para sacar as prazas dos médicos é do Ministerio de Sanidade. Digan o que digan e poñan 1000 peros que pasa ca a Xunta. A Xunta ten 1000 problemas e nós, cando veñen aquí ustedes cunha petición que a Xunta fai algo mal, nós apoyámolo, pero ustedes non son capaces de retorcer o brazo nunca, aínda que non teñan razón. Pero, bueno, o que me dá tranquilidade é que entre os dous non levan a sanidade, porque aí sí que vamos a estar un pouco máis fastidiados. Nada máis. Votamos a favor Partido Popular, BNG En contra. Matías a favor, nós en contra. Partido Socialista en contra. Continuamos, o último punto do orden do día, rogos e preguntas. Cando queira. Hai uns días salía na prensa o tenente de alcalde expulsara a unha veciña do ayuntamiento. A nós parecemos, se eso é verdad, que non sabemos, eso é o que poñen nas noticias, parecenos unha cousa grave, quixéramos saber se é verdad ou non é verdad. Despois, outra pregunta, Fajo. Sí. Fainas todas, Miguel, despois respondemos. Vale. Outra pregunta. Tema dos baños do Regueiro, porque tamén nos machacan a nosos veciños cada vez que nos acercamos ali. Non sabemos se van a tardar en poder abrir, se non. E despois, outro tema, pois, ao final, o cachiño de tronco que está ali nos cables aquel, ao final, un día pode caer a alguén. Eu creo que é mellor ir o quitar dali. Nada máis. Iso último máis un rogo que unha pregunta, pero atendemos ao rogo. Bloque Nacionalista Galego. A ver, deste concello non se vota a ninguén. A ningún veciño que veña a preguntar nada, que veña a pedir nada, ou que se intente axudar. Non se vota a ninguén. Disculpe, é que non pode tomar a palabra. Sinto, pero non pode tomar a palabra. Se a pedira por escrito no seu momento non habería problema ningún. Eu teño que aguantar insultos do público. Eu teño que aguantar insultos do público. Manuel, espera. No, sí, por mí xa está, non vale a pena. Por favor, pido silencio, porfa. Que se aproveite estas circunstancias para intentar sacar rédito este sí político, pois, en fin, máis nada. Podes hacer esa palabra. Nada, a ver, os dos baños seguimos ca mesma volta. A idea é sacalo con todas a máxima seguridade para os usuarios que poidan ter. Tal e como está un sistema eléctrico, pode quedar un miniño dentro e pasarse horas ao mellor a buscalo para poder sacalo, porque pode quedar pechado dentro, non está preparado aínda. Eso estaba pensado para sacalo co quiosco
Entón, nada, en canto se poida, abrirase. Tampouco, ahora sí, que teña toda a seguridade, que non pase unha cousa de que esteamos a buscar un meniño 2 horas e o meniño este ali dentro. Por iso é o motivo de non abrilo, porque non teño a seguridade de que non poida pasar eso. Entón, antes de que pase eso, sigue como sigeu hasta ahora, que tampouco nadie morreu por non poder ir a mixar a un baño. Despois o resto, nada, miraremos o do tronco. O tronco hasta ahora, polo que se falou, cortouse o pino que ali estaba, en nada, ten que secar para que morra a madeira e poder quitalo, porque ao final é un cable, polo que me dixeron os técnicos, cos que falín, nada, de momento non corre peligro de que poida cair, pero nada, estamos atentos tamén a eso. Pois, sin máis puntos na orden do día. Un segundo. Antes de nada, quería... Bueno, Matías... Sí. Eu tiña un par de rojos tamén. Un era que se a ver na pista deportiva de Testos si se pode cambiar o vallado, vale, porque está roto e a xente vai xogar ali e as pelotas de tenis van ao mar, os balóns de fútbol igual, entón xa leva moito tempo moi roto. Outro era, tamén xa o dixen algunha vez, poñer un reductor de velocidade na zona do Barley. Repito, poñer un reductor de velocidade na zona do Barley, non cortar a calle, que é diferente. E despois quería preguntar por un tema que me comentaron os de Céltica, que habían solicitado unhas redes para as porterías, que, bueno, que ainda non se lle cambiaron, non? Saber como está o asunto. Si me olvido algunha dima. As redes é un tema de que hai algún que ten máis presa da que tal. Por iso, aquí as cousas de Palacio van despacio, e despois, cando as pedimos, non estaban en stock, nas tiñan en stock, comunicouse ao Céltica, e dixo, bueno, non pasa nada, tirades co que hai, xogade o torneo, e está aí. Efectivamente, xogouse o torneo, non pasou nada, as redes non estaban impolutas, pero tampouco se meteu un gol por culpa das redes. Hai que entender que as cousas a veces van despacio. Eu entendo que algúns queren correr moito, pero isto non é unha asociación a que vas ao despacho e se di, toma 200 euros para redes. Entón, segueuse todos os pasos que hai que seguir, pidíronse as redes que hai que eles dixeron, e xusto pasou o torneo, e o lunes chegaron as redes témolas a disposición, pero para a temporada que ven. Bueno, como se as queren poñer mañán. O que entendo é que se as redes están agora, cando empece a temporada, poderánse. O da rede é verdad que están desfeitas. O que é unha pena, e aí creo que temos que incidir todos, canto tempo ten esa rede? Iso non é un problema de mantenimento, ese é un problema de vandalismo. O sea, esa rede ten 2 anos, 3 anos, e non hai por onde collela. Creo que é unha pena. E aí creo que estamos todos, en cando vemos algo, criticalo todos, salir todos nos medios, o sea, claro que se pode arreglar outra vez, pero o problema, canto vai durar? Non. Matías, estou de acordo, pódese buscar o mellor, non hai problema en eso podemos hablar todos, non hai problema. O problema está en que somos máis a romper que a montar. Pero está pasando no Regueiro igual. Dentro de 2 días vamos a volver, o Regueiro non ten nada. Claro que non ten nada, estamos pisando as plantas. E o problema do baño, outro vai ser a limpieza, vámonos a abrir, e a semana non vai haber que nos queira limpar. Pero, bueno, hai que poñelos para telo cuidado. E despois que nos falta? Faltaba o reductor. Nada, tomamos nota do reductor e miramos o mellor sistema para todos. Vale. Nada. Bueno, pídome Rosy un rogo que vai a facer, porque, bueno, creo que é... Bueno, sí, unha aclaración. Vale. Nadie sacou o tema, pero vou non sacar eu. Entonces, o tema
é a ludoteca de verán. Xa que despois de casi un mes barallando polas redes sociais, en prensa sobre este tema, que menos que dedicarlle uns minutos aquí no pleno. Non vou entrar en dilacións no referente a quen aprobou ou deixou de aprobar as bases da mesma, vale? Pero mellor, gracias a que estaban aprobadas, púdose levar a cabo a día de hoxe, porque a proposta de todos vos é esta. Vale? Facendo mención ás competencias, cando non están delegadas, corresponde á alcaldía o seu desenvolvemento. E máis, cando polo mes de abril unha das familias se dirixeu á concelleira Laura Castro para preguntar pola ludoteca, a súa resposta foi que nós non a levamos, fala con Rosi. Polo que veu falar comigo. Vale? A raíz diso foi cando nos puxemos a elaborar unhas bases acorde ás propostas das familias de anos anteriores. Gusten ou non gusten, están recollidas cada unha das suxerencias, mellor ou peor, pero tratáronse de engadir todas elas evolucionando coa tipoloxía das familias e as súas necesidades. Aquí reitero que son unhas bases vivas. De feito, de cara ao próximo ano vanse volver a modificar por suxerencias das propias familias, ou eso sería a miña idea. Entonces, repito, a proposta esta. No que respecta ás bases, primeiro, saber que se amosaban nelas antes de opinar. E segundo, tiveronse en conta, ademais do empadronamento e de estar traballando os membros da unidade familiar, valorar que estivesen traballando familias non empadronadas aquí, pero que sí tiñan un negocio aquí na Arousa. A tipoloxía de familias, a familia numerosa, a situación familiar, o lugar de escolarización. E por qué? Porque, evidentemente, damos prioridade a aquelas familias que están aquí todo o ano, que teñen os nenos aquí escolarizados, que están aquí empadronados e que moitos deles, gracias a eles, por exemplo, no colexio, cumprimos unha ratio. E, por culpa de, mellor, 1, 2, 3 ou os que fosen, que de nenos que non están escolarizados aquí, non podemos desdobrar aulas. Pois que mellor forma de valorar esa familia ou esas familias que están aquí durante todo o ano. Vale? Nin que decir ten o de valorar a declaración da renda, porque entonces estaríamos beneficiando a aquelas familias que ningún dos membros da unidade familiar estarían traballando ou que só un estaría traballando, porque a renta daría polo mínimo. Entonces, eso aí o deixo quedar. A orde de entrega, evidentemente, valórase en caso de empate. Familias como a miña, donde os dous estamos traballando, os tres estamos empadronados aquí na Arousa, temos os nenos aquí escolarizados, das 123 solicitudes entregadas, 73 teñen a mesma puntuación que a miña. Entón, onde cortamos? Método de entrega, polo que se creou esa gran preocupación e ansiedade da que se fale. Señores e señoras, paisanais, familiares, dáse a opción de facela vía telemática. E vos diredes, claro, é a xente que non sabe, moita da xente que entregou a súa solicitude está traballando en administracións donde utilizan as redes ou as aplicacións todo vía online. E vou ir máis alá. Aquí fíxose formación para as persoas que podían utilizar a vía telemática, sen moverse da súa casa. E máis, fai máis dun ano que está na casa onde están os xubilados, a sede dos xubilados, unha persoa todos os miércoles que informa, forma e di como poder axudar todo con respecto ás aplicacións móviles. Vou ir máis alá. O lugar onde se leva a cabo a ludoteca. Dependemos das instalacións de educación que temos que solicitar para o seu uso e que non chegan para todos e todas. Aínda que podemos decir que vamos logrando algo pouquiño a pouco,
vale? Despois de tanto tempo. Agora tocarán as casas dos mestres. Vamos a ir con datos. Este ano houve 120 inscripcións, das cales en xullo están dentro 87 rapaces e rapaces, é dicir, entraron todos e todas. En agosto, dos 113 solicitantes, entraron 90 rapaces e rapazas, quedando ás portas 15, dos cales 2 non están nin empadroados, nin escolarizados aquí. 3 tan só traballo un dos membros da unidade familiar, polo que 10 rapaces se quedarían fora. E 8 rapaces onde a súa familia non entregou a documentación solicitada, polo que entendo realmente non lle interesa. Ano 2023, en xullo, entraron todos. En agosto quedaron ás portas 6 rapaces e 11 non cumprían os requisitos. Ano 2022, en xullo, entraron 60 rapaces, quedando fora os non empadroados. E en agosto entraron 60, quedando fora os que traballaba tan só un dos proxenitores e os non empadronados. 2021, ano pospandemia, onde debido ás restriccións sanitarias ofertáronse 40 prazas, das cales en xullo se ocuparon 38, en agosto 39. En definitiva, queixámonos de que non hai suficientes prazas nunha ludoteca municipal, pero non nos queixamos cando a Xunta de Galicia non abre máis aulas da Galiña Azul e teñen que desplazarse a outros municipios ou cando os nosos rapaces non teñen cabida en bachiller. Queixámonos por non aumentar as prazas da ludoteca, pero ninguén se preocupou de valorar e aumentar os orzamentos deste Concello para levála a cabo, nin de ter unhas instalacións para o seu bo funcionamento. Tamén o deixo quedar. Xa vou acabar. A nosa proposta no referente á ludoteca é intentar aumentar os orzamentos de cara ao vindeiro ano, loitar polo aumento de instalacións para o seu desenvolvemento, pulir as bases coas achegas das familias e, consecuentemente, aumentar as prazas para acometer todas esas necesidades das que se levan falando. Sen máis, moitas gracias. Isto que era un rogo ou unha pregunta? Unha aclaración. Unha aclaración Pois que traiga vostede unha moción. Un segundo que non levanten a sesión. Despois de sair en prensa tanto tempo, había que decilo. Cando queira, xa sabe. Matías. Rosi, despois de escoitarche, bueno, agora en eses apuntes que fixestes, vemos que, polo que ti nos contas, nas plazas da ludoteca, hubo aí uns anos pois que non se cubriron todas as plazas por 7, por 8, por 10 rapaces, pois nós o que consideramos é que ao mellor hai que facer un pequeno esfuerzo máis e que poidan entrar todos e que nadie quede fora. Vale, Eso é co que quixen rematar. A nosa proposta é intentar agora mesmo que po vindeiro ano entren todos. Vale. Xogamos co hándicap das instalacións. É un cole. O cole están utilizando o comedor, vale? O comedor é o comedor escolar e o pabellón de quinto. O resto das instalacións, evidentemente, non van andar subindo e baixando por todo o cole. Sería inviable. Vale, por eso, ao mellor, intentar arreglar as casas dos mestres sería algo moi bo para todos. Vale, porque aí habría cabida para moitas máis cousas. Pois, sin máis, agradecendo a presencia de todos, pois nada, boas tardes.